Ola, boas tardes a todos e a todas as persoas interesadas en facer a clase diaria de Pilates que temos programada todos os días desta semana de 5 a 6 da tarde, vale? Recordarvos, como sempre, que pola mañán tedes outra clase de 11 a 12 con Alberto de aeróbico, vale? Podedes, se tendes tempo, facer as dúas, un día unha, outro día outra, un día as dúas descanso, bueno, como vos vai a ver. Recordarvos que emitimos en directo a clase para a xente que lle interese a hora esta hora, facer a clase en esta hora, quero dicir, e tamén quedan vos aí colgadas, quedan vos grabadas para facelas cando vos vai a ver. Bueno, pois sin máis, vamos a empezar a clase de hoxe. Corrigindo postura, empezamos as clases de pé, porque facemos uns ejercicios de respiración previos para irnos adaptando e entendendo o método de Pilates, en como hai que respirar, en como hai que contraer o ritmo da respiración, o ritmo da contracción e a combinación de ambos máis o ejercicio que nos toque en cada momento, vale? Hai uns ejercicios de pouca dificultad para todo o mundo, uns medios e avanzados prácticamente casi non poñemos ningún, porque é un Pilates máis ben unha tabla terapéutica que a pode facer a máis cantidad de xente, que chegue a máis cantidad de personas, e simplemente vos que estades aí, eu non vos teño diante, tedes que valorar si en algunha postura, en algún bloque que fajamos, boca arriba, boca abaixo, tumbados, de medio lado, de pé, non vos vai ben por calquera lesión que teñades, pois simplemente eliminádela, esperades a que fajamos outra que vos vai ben, ou facedes vos algo alternativo que non toque neste momento, que non estea facendo eu neste momento, pero non perder o tempo, poder facer igual, ou simplemente esperar. Vale, pois sin máis, vamos a empezar de pé, corregir postura, vale? Alinear pés, acordarse que separamos as pernas a anchura dos ombros, vale? Cadera, ombros, máis ou menos, e pés alineados dereitos. Temos as pernas estiradas, a barregiña un pelliño apretado, simplemente despois xa vamos a ver como contraemos toda a musculatura, os brazos sueltos, ombros abaixo, por supuesto, colgando, pero os ombros que non nos caen hacia diante, que non nos leven hacia diante, que non metamos chepa, vale? Simplemente a abrir un pouco o peito hacia diante, retroceder un pouco os ombros, e o cuello igual, alinear o cuello con a espalda, pero que non nos caia, ni mirar hacia arriba, simplemente alargar un pouquinho, ca sensación de que estamos tirando continuamente por él, que estamos fortalecendo, que estamos corrigindo postura, e que miramos de frente, vale? Simplemente eso, tampouco queremos ir facelo moi exageradamente que non é normal, vale? Que non é natural. Pois como sempre, collemos aire polo nariz, hinchamos o peito, abrimos ben as costillas, facemos unha respiración fluida, profunda, suave, lenta e suave, soltamos despaciño, canalizando o aire despaciño pola boca, non soltalo de repente, acordádevos. Collemos aire de novo polo nariz e soltamos despaciño o aire pola boca. Acordarse que aquí é unha tabla terapéutica para corregir malos hábitos, posturas e trasladar a vida diaria, vale? Ao traballo, as posturas corporales de estar sentado do día a día, vale? Facer un pouco funcional este método, este ejercicio, esta rutina. Veña, pois como sempre, collemos aire, pero empezamos a soltar aire, pero metendo o ombligo para dentro fuerte. Apretamos o ombligo e soltamos o aire normalmente, despaciño, pola boca. Pero ahora sí que relajamos a barrigueña para coller aire e ao soltar aire despaciño, metemos a barriga para dentro, mantemos a barrigueña apretada e soltamos o aire despaciño, pola boca. Que nos leve tempo, con calma, temos unha hora. Relajamos para coller aire, non importa facelo moito, sino facelo ben. Apretamos a barriguinha e soltamos o aire despaciño, pero para facer pilates ben hai que controlar a respiración, vale? Relajamos, collemos o aire, podemos facer dúas respiracións máis
E antes de soltar, metemos o ombligo a espalda, mantemos o ombligo ben apretado, e soltamos o aire despaciño, que nos leve tempo, pero mantendo a barriguinha apretada. Relajamos para de novo coller aire, pero sempre corrigindo postura. Metemos o ombligo para dentro e soltamos o aire despaciño. Esta é unha parte da musculatura da barriga que temos que activar cada vez que soltamos aire, pero non é única. Hai máis. A seguinte, olvidamos de meter o ombligo a espalda, pero sí activar transverso, vale? Como? Collendo aire simplemente polo nariz, como sempre, relajando esa musculatura, porque agora vamos a soltar aire, pero antes de soltar, temos que empujar, como se estuviéramos no baño, facendo unha ligeira forza. Aí activamos esa musculatura. E soltamos o aire igual, da mesma maneira que anteriormente, despaciño, pero mantendo contraída esa musculatura. E soltamos o aire despaciño, pola boca. Vaciamos completamente o aire, relajamos a musculatura de novo para coller aire, recordar que o podedes facer sentado nunha silla, mirando a tele no sofá, intentando meter a espalda recta. Empujamos, mantemos tenso e soltamos o aire despacio. No coche conducindo podemos facer estes exercicios. Relajamos, de novo volvemos a coller aire polo nariz, abrimos ben o peito, alargamos o cuello, corregimos postura de pés, empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha ligeira forza, mantemos apretado e soltamos despaciño o aire pola boca. Vale, repetimos 2 veces máis, por exemplo, veña, collemos aire, empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha ligeira forza, ligeira, non tensar demasiado, mantemos e soltamos. Relajamos para de novo coller aire, empujamos, mantemos e soltamos. Tampouco esta é a única musculatura que debemos de contrair, además da anterior. Hai algo máis que o vamos facer agora por separado, pero despois fixemos todo xunto, vale? Suelo pélvico, collemos aire, toda esa parte da musculatura que nos serra aí abaixo. E antes de soltar, se antes empujámonos para ir ao baño, para activar o transverso, agora contraemos, cortamos a gana de ir ao baño e activamos suelo pélvico. Apretamos, axudámonos nos glúteos, mantemos tenso, cerrado, apretado, e empezamos a soltar o aire despacio. Despacio, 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 como sempre, hasta vaciar o aire totalmente que temos nos pulmóns de momento, para, de momento agora, outra vez, relajar, coller aire de novo, quero dicir. Vale? Contraemos o suelo pélvico, cortando a gana de ir ao baño, interrumpida, por así decirlo, apretamos, axudámonos nos glúteos para cerrar todo ben, e soltamos o aire despacio. Importante tonificar esta musculatura, gran olvidada. Relajamos, pero de novo, collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, corregimos postura de cuello, ombros, pernas a pés, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos e soltamos o aire despacio. Relajamos e repetímoslo 2 veces máis. O ideal sería facelo máis tempo, pero nós temos que avanzar a clase, temos que seguir a rutina. Vámonos seguir facendo, pero combinando cos exercicios que nos toquen hoxe facer. Relajamos e collemos aire unha vez máis. Contraemos suelo pélvico, glúteos e soltamos. Porque agora, nas seguintes respiracións que vayamos a facer, xa aglutinamos, xa centramos, vale? Todo o que estamos facendo agora, a barriguinha para dentro, empujamos suelo pélvico todo, facémolo conjuntamente cada vez que soltemos o aire, ao mesmo tempo, vale? Collemos aire e facemos todo ao mesmo tempo, barriga, empujamos suelo pélvico, glúteos, todo ben apretado, todo corse activado, todo firme, tenso, e soltamos o aire sin relajar esta musculatura hasta que de novo volvamos a coller aire polo nariz. Acordados? Relajamos ahora todo de novo para coller aire, peito, hombros atrás, cuello largo, miramos de frente, apretamos todo, toda a barriga, empujamos, suelo pélvico, glúteos, e soltamos o aire despacio. Relajamos todo para de novo coller aire, apretamos todo fuerte e soltamos o aire despaciño, que nos leve tempo. Non desfacer a postura de pés.
relajamos de novo para coller aire, repetímoslo 2 veces máis, pero a xente que queira solamente traballar suelo pélvico, esa musculatura, e non quer seguir a clase, que o siga facendo. Non seguimos facendo hasta o final da clase, pero o resto de ejercicios, vale? Apretamos e soltamos. Apretade ben esa musculatura e a xente que estea vendo a tele, por exemplo, co móvil, e digo, agora non me apetece sudar nin facer nada máis. Pois que se va facendo isto, vale? Pois nada máis, insistimos en seguir respirando desta maneira en toda a clase, salvo aquí dije eu solamente de meter o ombligo a espalda, porque habrá ejercicios que non nos vai a ben contraer o suelo pélvico, vale? Como boca abaixo ou algo máis. Pero por lo demás, se dijo al contraer todo, vale? Non me enrollo máis e seguimos ca clase, porque vamos a facer o calentamiento en principio de brazos, collemos aire, arriba brazos, apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito e alargamos o cuello da nosa propia forza, largo para atrás mentre soltamos aire. E baixamos os brazos, acabando xusto de soltar o aire, cando acabemos de chegar ca mans os muslos. Collemos aire de novo, subimos, e mentre collemos subimos os brazos. Chegamos os brazos arriba, quer dicir que acabamos de coller totalmente o aire. E ao soltar, empezamos a soltar, alargamos o cuello, chegamos abaixo, todo ben contraído, suelo pélvico incluído. Collemos aire, relajamos toda a musculatura da barriga, apretamos todo, giramos, estiramos o cuello. É tan importante os ejercicios de respiración como o resto, porque senón non ten sentido facer unha clase de pilates sin a respiración de pilates. Aunque nos leve tempo, apretamos todo, giramos palmas, abrimos peito, aunque nos leve tempo en ser capaces de asimilar os conceptos de todo, como se respira, como se contrae, e apretamos, abrimos, estiramos o cuello e combinalos co exercicio. Lévanos tempo, pero se non o facemos ben, pois son exercicios, clases normales de abdominales, de forza, de estiramiento, do que sea, vale? Pero se non o combinamos coa respiración, pois non é unha clase de pilates. Última. Apretamos, suelo pélvico, abrimos peito, estiramos o cuello e descansamos. Vamos agora a un pequeño calentamiento, movendo un poquinho esa espaldilla, como siempre, corregimos postura, desde abaixo arriba, pies, rodillas, barriguilla, espalda, brazos, hombros e cuello largo, e desde aí collemos aire, ombligo, espalda, baixamos o cuello, hombros e relajamos. Abaixo, non moi abaixo, vale? Que non nos dea moita tensión da espalda. Se temos hernias ou nos molesta a espalda, ou temos a moi cargada, doblamos un pouquinho as rodillas e quitamos a tensión da espalda, vale? Pero un pouquinho as rodillas nada máis. E desde aí abaixo vamos coller aire, que a cabecilla vai para dentro, e vértebra a vértebra, subimos. Relajamos esa espalda, e cando relajamos o corpo, tamén relajamos a mente. Apretamos o ombligo en estes tempos, onde a xente está moi nerviosa, estamos moi nerviosos, é importante, soltamos. Collemos aire, apretamos a barriguilla, mentre facemos isto, olvidámonos de todo que é ao noso alrededor, centrámonos en isto, e intentamos facer da mellor maneira. Volvemos coller aire, apretamos o ombligo, baixamos o cuello, ombros, digamos, e abaixo. Suelo. E desde aí collemos aire, que a barriguinha ben apretada, subimos vértebra a vértebra, unha encima de outra, de abaixo a arriba, como se construíramos parte a parte unha columna. E desde aí collemos aire, apretamos un ombligo, como se quixéramos tirarla de arriba a baixo, esas pesas. Vamos. Quitar a tensión de ombros, cuellos e brazos. E desde aí collemos aire, a barriga ben apretada, devolvemos de abajo a arriba, peito aberto, cuello estirado. Podemos facelo 2 veces máis, collemos aire, apretamos o ombligo
é simplemente, no, como os dixía antes, aquí neste exercicio só o ombligo para dentro, baixamos o cuello, adelantamos ombros, brazos que corren, quitamos a tensión de brazos, de ombros e de cuello e de espalda, e baixamos un pouquinho. E desde aí collemos, a barriguinha ben apretada, subimos, vértebra a vértebra, hasta corregir por completo, vale? Toda a postura. Podemos facer a última. De novo, collemos aire polo nariz, e ca barriga ben para dentro, baixamos cuello, ombros, e abaixo. E desde aí vamos coller, apretar a barriga, e vértebra, vértebra. Subimos. Seguimos con hombros, pero doblando un poquinho as rodillas, apretando, barriguinha, peito aberto, cuello estirado, brazos, pés alineados, vale? Brazos que non suban a altura do que apunte o teito, non o suelo, alineados con nosos ombros. Collemos aire hacia o lado que vamos, non deixamos caer o brazo contrario. Inclinamos tronco o cuello, contraemos todo e ao soltar devolvemos gradualmente, despaciño, tronco, brazos e cuello. Para coller aire, contraer toda a musculatura da barriga e soltando aire devolvemos gradualmente, pouco a pouco. Brazos, tronco, cuello largo, miramos de frente, vamos a un lado. Lexos. Apretamos, soltamos. Peito aberto e tensamos o cuello como se nos tiraran del permanentemente. Aproveitamos a apretar, soltar. Aproveitamos a estirar a espalda e traballar esa musculatura, vale? Vamos dos máis. Así un ladiño, apretamos, soltamos despaciño, veña que xa nos cansan os brasillos, ombros moito, vamos á última, apretamos todo e devolvemos para descansar brazos e estirar pernas. Veña algo de equilibrio, tanto por un lado como por o outro. Corregimos postura. Collemos aire, apretamos todo primeiro antes de empezar a facer o exercicio. Peito aberto, barriguinha contraída, cuello largo, brazos a altura dos ombros, rodilla en ángulo recto, perna perpendicular ao suelo, empeina hacia abaixo. Para coller aire e baixar, corregir postura, alinear corpo e abaixo arriba, e ao soltar apretamos todo e subimos despaciño. A medida que sube rodilla, suben brazo. Abrimos perna puntera hacia abaixo, ombros algo atrás, musculatura contraída, cuello ben largo e miramos de frente. Para coller aire ao baixar, contraemos e unha vez que temos contraído, empezamos a soltar. E estiramos o cuello, alineamos, vale? Unha postura ben feita. Collemos aire, abrimos algo o peito, cuello ben estirado, miramos de frente e ao soltar apretamos todo, arriba. Aguantamos o equilibrio, tensamos a perna de apoio, apretamos ben os dedos dos nosos pés, as plantas ben apoiadas contra a colchoneta e repetímolo dúas veces. Apretamos e ao soltar, collemos, apretamos, soltar, importante o equilibrio, que se vai perdendo moi rápido. Aguantamos. Vale. Vamos ahora un poquinho con pernas por adiante e por atrás. Collemos aire e ao soltar collemos. Estiramos o cuello e miramos de frente e ao soltar 2. Peito aberto, cuello largo. Collemos aire. Non levar as rodillas moi adiante, vale? Quitar a tensión das rodillas, axudarnos nos muslos, ir hacia atrás, apretamos, peito aberto, cuello largo e ao soltar, arriba. Non sei cantos van, 3 creo. Collemos aire e apretamos,
soltamos arriba despacillo, non marcar a espalda, corregida pernas, vale? Collemos aire, apretamos, control postural importante en cada ejercicio, non vale de nada facelo e o que o corpo non estea ben alineado, na súa postura correcta, senón non corregimos postura, ao contrario, empeoramos. E se temos lesión, agravámola. Dos más. Una, pes alineados, dereitiños, cuello largo. Vamos a última. Apretamos, con todo ben contraído, soltamos. Paso atrás. Collemos aire e ao soltar, collemos e ao soltar, brazos de arriba, peito aberto, muy estirado. Collemos, pes alineados e ao soltar, collemos e ao soltar, collemos aire, corregimos postura e ao soltar, que non nos vai a cadera para diante, a espalda para atrás, non, vais a rodilla recta hacia o suelo e ao soltar dos más, non fai falta chegar ao suelo tampouco, última, e ao soltar, collemos e corregimos postura para ir polo outro lado, cambio de lado, veña, paso atrás, pes alineados, a mesma anchura que se estuviéramos de pé, apuntando a mesma dirección, paralelos. Unha vez que estamos, espalda no meu sitio, hombros no meu sitio, cuello no meu sitio e brazos no meu sitio. Vale, collemos aire e ao soltar, rodilla ao suelo, apretamos. Collemos aire e ao soltar, podemos a medida que baixamos subir os brazos, tirar o cuello. Collemos aire e vamos. Dos, importante, a rodilla atrás, o pé de atrás ben direitinho, que apunte a mesma dirección, que a articulación da rodilla doblese só dunha maneira, non gira, e se temos hacia fora e vamos hacia baixo, empeoramos. E vamos, forzámola en un movimiento que non é natural dela, e lesionámonos, non fico para casi. Vamos dos más. Una, última. Vale. Pernas, glúteos, de momento, hombros. ¿Vale? Vamos ahora a atrás. Corregimos. P. Collemos aire e ao soltar mentre flexionamos rodillas, caderas, espalda recta, un poquinho rodillas dobladas, peito apuntando ao suelo, brazo apuntando ao suelo, peito aberto, deixamos ombros arriba e cuello estirado, rodillas permanecen un poquinho dobladas en todo o ejercicio, porque desde aí collemos aire, apretamos toda a musculatura e subimos en bloque, deixamos ombros, brazos sueltos, que cando teñamos o tronco no seu sitio, os brazos xa nos caen eles ao mesmo sitio, vale? Si paramos aquí, os brazos caerán adiante, pero si o indicativo de que temos o tronco no seu sitio é que os brazos estén á altura da cadera. Veña, collemos, apretamos, non meter chema que non nos caen os ombros, e abaixo cando corregimos postura de ombros e de cuello largo, e ao soltar, espaldilla recta, abrimos, peito, brazos e cuello estirado. Dos. Veña, estiramos un poquinho, fortalecemos un poquinho esa parte de atrás das pernas e ao soltar. Tres. Veña, collemos aire, peito aberto, cuello largo, rodillas un poquinho dobladas. E alargamos e ao soltar. Vale, facémolo 2 veces máis. Apretamos. Vamos a última. Apretamos e soltamos. E estiramos pernas. Vale, vámonos
boca arriba. Tumbados, boca arriba. Vamos ahora un poquillo a sentarnos hacia atrás con rodillas dobladas, pies dereitos, la misma separación que estuviéramos de pé, igual, que no nos abran hacia afuera, no nos perden ni rodillas ni abrir demás, como siempre, ¿vale? Vamos a apoyar a parte baixa media e a alta da espalda, hombros, cuello ben estirado, espalda ben apoyada, palmas ao suelo, brazos abertos, ¿vale? Suspendemos unha rodilla, suspendemos outra, traballamos un pouquinho a parte baixa da espalda combinándoa ca nosa respiración, ¿vale? Que debemos de facer. Collemos aire, baixamos unha perna, apretamos toda a musculatura e ao soltar despaciño subimos. Una. Espalda ben apoyada, peito aberto, brazos algo abertos, palmas ao suelo e cuello largo, miramos hacia arriba, Collemos aire, baixamos a outra, mantendo suspendida a perna que nos queda, apretamos, 2, collemos, a outra queda aí arriba, apretamos e soltando despaciño arriba. Se o queremos facer máis duro, non chegamos a apoiar o tacón cerca do glúteo, acercámonos e frenamos un pouquinho antes de chegar e ao soltar arriba. Collemos aire, contraemos barriga, empujamos o peito, toda a musculatura e soltamos o aire despaciño e traemos o pé, a perna, a rodilla hacia arriba, ¿vale? E vamos, apretamos e vámonos a facer unha por cada lado. Apretamos, corregir de postura de espalda, cuello ben estirado, Última. Apretamos, aí. Pero baixamos unha perna primeiro e a outra descansamos aí as nosas pernas, vale? Pois veña, outro ejercicio, perna hacia arriba, empeine, collemos aire, perna tensa, non chegamos abaixo para non marcar a espalda, apretamos musculatura e a soltar aire, punteira hacia nos. Non levantar sacro, non querer vir moito da perna hacia nós e levantar sacro e facer cousas raras, non. Temos a espalda ben apoyada, a postura, e para facer este exercicio ben alineada, ben apoyada, e todo o que podamos traer a perna traémola, pero pouco a pouco, Collemos aire, estiramos o empeine, non baixamos moito, e ao soltar apretamos, cuidado, non arcar a espalda, e non ir moi atrás que nos levante o sacro da colchoneta. Punteiras enormes, mentémonos. 2, estiramos el peine, collemos aire, apretamos, 3, corregimos postura, temos a espalda totalmente ben apoyada, Apretamos, hombros ben atrás, peito aberto, aunque estemos boca arriba, 4, e vamos, 5, 2 más. Última, apretamos, perna estirada fuerte, vale, descanso, fajo, cao, primeiro corrijo postura da espalda baixa ben apoyada, e o resto, hombros, brazos e cuello largo, e miramos de frente ao techo. Veña, estiramos a perna, e veña, collendo aire, e soltándoa, aire, traemos a perna hacia arriba, punteira hacia nos. 1, aguantamos, estiramos o empeine, collemos aire, baixamos a perna, non moito, para non arquear a espalda, apretamos toda a musculatura, incluído, como sempre, suelo pélvico, soltando, punteira hacia nos, aguanto, 2, apreto, 3, contraio, 4, teño a espalda apoyada, 5, 2 más, contraemos,
6, última, y 7. Descanso. Perna contraria, de nuevo arriba. Movemos cadera. Collemos aire, apretamos fuerte a musculatura, soltando aire, círculo, no muy amplio. Perna recta, sin doblar rodilla, empeine estirado, contraemos. Acabamos de hacer un círculo completo, acabamos de soltar aire. Collemos aire, ca barregiña apretada, suelo pélvico ben contraído, mantemos a espalda ben apoyada, facemos o giro en sentido contrario, soltando aire, de novo. 2. Corregimos postura de hombros, brazos, espalda siempre apoyada. Collemos aire, apretamos, e mentre facemos un giro por un lado, a perna de apoio que non se nos vaya. Se vamos hacia a esquerda, que non veña connosco hacia a esquerda, e se facemos o giro hacia a dereita, que non veña connosco hacia ese mismo lado. Collemos aire, apretamos, mantemos pé, rodilla, estables e toda a espalda contraendo moi fuerte esa barriga. E vamos duelpas, collemos en un sentido, última, apretamos en sentido contrario, non fai falta chegar moi abaixo, Vale, descanso. Fago o mesmo ca outra perna. Veña a espalda ben apoyada, zona pélvica, brazos, ombros, cuello, estirado, miramos de frente, tensamos musculatura da perna sin doblar rodilla, collemos aire, apretamos toda a musculatura da barriga e soltando aire, facemos o círculo. Volvemos a coller aire, perna contraria, metémola como nos vai a mellora, como estemos máis estables. 2, apretamos, 3, e vamos, 4, contraemos, 5, acordarse que a espalda, collo ben estirado, corregir de postura siempre, de vez en cuando, que tendemos a desfasela, porque non lle prestamos atención, centrámonos no que estamos facendo, perdemos a visión da nosa postura, mentalmente, corregímola de abaixo arriba, que non esteamos vendo. Vale, descansamos. Suspendemos rodillas, e desde aí collemos aire, apretamos barrigiña, as dúas pernas hacia arriba, e brazos tamén, peito aberto, cuello estirado. Collemos aire, levamos atrás, brazo dereito, perna esquerda un pouquinho adiante. Apretamos, soltamos. 1. Collemos aire, perna contraria, brazo contrario, apretamos toda a musculatura, soltamos. 2. Apretamos. 3. Apretamos, soltamos. 4. 2 más. 5. Peito aberto, última. Y 6. Brazos abaixo. Doblamos rodilla. Baixamos unha perna. E baixamos a outra. E desde aí collemos aire, apretamos toda a musculatura, arriba se cadera. Collemos aire e vamos vértebra a vértebra apoyando a miña espalda de arriba a baixo hasta apoyar totalmente por completo. E ao soltar aire, primeiro levantamos a pelvis apretando os glúteos, contraemos o suelo pélvico, vamos despejando vértebra a vértebra de abaixo arriba e subimos. E veña, collemos aire, levantamos ombros, baixamos aplanando de arriba a baixo. E ao soltar apretamos arriba. E mantémonos arriba un pouquinho, aguantamos un pouquinho arriba, vale? Collemos aire, baixamos, vértebra, vértebra. Apretamos
continuamente en toda clase. Espalda recta, cuello largo, tamén, Si me canso de dicilo, non o digo, simplemente o digo porque son as partes máis importantes deste método, Veña, apretamos, arriba, sin alinear postura, sin contraer o solo pélvico, sin respirar despacillo, sin facer un ejercicio en cadena, sería calquera ejercicio, calquera clase, menos pilates, Veña, vamos dúas máis, vértebra, vértebra, apretamos e subimos igual, vértebra, vértebra, unha, apretamos, dos e aguantamos. Vale, descansamos. Suspendemos rodillas, espalda ben apoyado, levantamos cuello e cas dúas mans tocamos a parte de fora e a parte de dentro da rodilla da mesma perna, vale? Estirando unha perna contraria. E collemos aire e ao soltar apretamos, tiramos a rodilla contraria, estiramos esta perna e cambiamos as dúas mans. Una. Volvemos a coller, apretamos, cambiamos as mans, para a perna contraria que traemos a rodilla ao peito, a outra perna estiramos. 3, e vamos, espalda parte baixa ben apoyada, 4, 5, 6, 2 más, rodillas ao peito, cuello atrás, baixamos unha perna, baixamos, estiramos unha perna, estiramos. Collamos aire, vámonos a soltar, brazos atrás, e ao soltar, a medida que sube o cuello, suben brazos, apretamos a barriguinha, e arriba. Peito aberto, tronco adiante, cuello estirado desde aí, collo aire, e ao soltar, freno. A forza da miña barriga impídeme caer hacia atrás. Pero ao coller aire, bon tronco adiante, peito aberto, pés que non me callan, collo estirado, e ao soltar, 2, e ao soltar, 3, e ao soltar, 4, 2 más. Peito aberto, hombros atrás, cuello estirado. Solto 5, mantéñome, aguántome, hombros adiante, redondeo a espalda, flexiono un poquinho o cuello. Levo a espalda ben recta, cuello, brazos. Última, veña que xa me pensan os brazos, pero aguanto. Porque incorporo, séntome ben, tronco adiante. Hombros atrás, peito aberto, cuello largo, desde aí collo aire, pés que non me caia, un poquinho diante, una, collo aire, peito, tronco, cuello estiradinho, e vamos, 2, que non me caian os brazos, meto as orellas no medio dos meus brazos, collo aire, tronco adiante, barriga apretada, hombros atrás, cuello estirado, e ao soltar, adelanto, hombro, redondeo espalda, baixo cuello, solto aire. 3, e vamos, 4, 2 más, 5, última, y 6. Corrijo postura e descanso. Doblo rodillas, séntome ben, bon relajar un poquinho a espalda, deixome caer hacia atrás, e ao soltar, aire adiante, vale? 1,
non vou moi atrás, 2, reparto o meu peso dun punto que teño de equilibrio, tanto peso para diante como para atrás, vale? E arriba 3, pero agora collo o aire a baixar e ao subir non chego a tocar cas pernas, cos dedillos dos pés, abro o peito, ombros atrás, barriga para dentro, estiro o meu collo, vale? Pero coller aire non redondeo a espalda, fago unha rodilla e vou atrás. 1, e vamos. 2, e vamos. 3, e vamos. 4, podemos facer a última? E 5. Vale. Abro as pernas. Sento máis adiante. Apoio ben. Nos meus osiños aí atrás, nos meus isquións. Meto o tronco adiante. Barriga apretada. Ombros atrás. Cuello estirado. Abro os brazos. Collo a que non me caen os pés. Collo aire. A medida que avanzo con un brazo por fora do tobillo do contrario, doblo o cuello e miro hacia a rodilla. Aí abaixo quedo. Volvo a coller aire, apreto a barriga e mentres retrocedo con un brazo adelanto o outro. Meto o tronco adiante, a miña espalda reta, o peito aberto e alargo o cuello para atrás e quedamos os brazos á altura dos meus ombros, vale? Collo aire, redondeo a espalda, vou por fora e aí abaixo solto. Volvo a coller e ao soltar a barriga ben apretada, aí quedo. Collo, vou e solto, espero e aguanto. E desde aí collo aire e ao soltar, aí. Collo aire, solto. E vamos. Fago 2 veces máis. Unha por un lado. E ao soltar arriba. Última. Vale, descanso a miña espalda, vou relajar un pouquinho e cambio e meto a boca abaixo. Vale, séntome ben. Quito a chepa, como sempre. Apreto a barriguilla. Ombros atrás. Tronco adiante. E cuello como se me tiraran del veña alargo para atrás, esa columna. Para a xente que está moito tempo sentado en traballo de ordenadores, que acaban deformándose, deixando os ombros así adiante, baixan o cuello, deformanse e xa quedan sin musculatura, pois de vez en cando corregida, E a xente está moito tempo nas tablas, nos móviles, nos ordenadores, malas posturas, conducindo, vale? E de vez en cando corrigindo esas posturas, aunque non estea de sempre así, intentando meter o respaldo ben adiante, o peito aberto, a garrajiña apretada, cuello estirado, e conducindo, vale, rodillas dobladas, pés dereitiños que non abren hacia fora, e aguantamos aí, de vez en cando, cando nos cansamos, volvemos a postura máis cómoda, pero de vez en cando, por exemplo, veña, seguimos, collemos aire, e ao soltar, descansamos e relajamos. Collemos aire, abrimos peito, apretamos a barriguilla, estirado fuerte o cuello por atrás. Isto faise sentado no sillón, E ao soltar, veña, collemos aire, pero que as rodillas dobladas no sillón, dobladas habitualmente como estamos sentados. E descansamos. Veña, collemos aire, peito, barriguilla, tronco e cuello. E ao soltar, e vamos. Vamos dúas máis. Peito, barriguilla, ombros atrás e cuello que a nosa propia forza como se nos tiraran dela, Última.
Vale, vámonos a cambiar ahora meternos boca abaixo, canta, por favor. Veña, vamos a ir meténdonos boca abaixo. Primeiro, vente, a cuadrupedia, tira para lá. Unha perna atrás, estiras, deixaste caer, deixas, apoias a pelvis, empeines estirados, brazos ben estirados, cuello estirado por atrás e frente apoiado, vale? Apoiamos ben a pelvis, porque desde aí vamos coller aire, apoiamos ben a pelvis, apretamos a barriga sin doblar a rodilla, despejamos unha pernilla e ao brazo contrario, un poquinho nada máis, aí, e aguantamos mentre soltamos aire. Collemos aire, baixamos perna e brazo, temos a frente apoiada. Se nos molesta, e ao soltar, a outra, apretamos glúteos, perna, sin doblar a rodilla, despejamos un peliño, nada máis. E ao soltar aire, vamos, perna e brazo contrario, brazo ben estirado, como se quixéramos tocar aí algo adiante, vale? E o cuello ben estirado. Veña, collemos aire, baixamos perna e brazo, e ao soltar, perna e brazo contrario, vale? Aquí non contraemos solo o pelvis, simplemente metemos o ombligo para dentro. Collemos aire, baixamos perna e brazo, e ao soltar, perna e brazo contrario, vale? Collemos aire, descansamos, relajamos, e ao soltar, a outra. Moi ben, exercicio para escoliosis, veña. Collemos aire, descansamos, apoiamos ben a pelvis, apretamos ben a barriguinha, perna e brazo contrario, moi ben. Collemos aire, baixamos, e veña, vamos. Ese glúteo ben apretado, moi ben, ese ombro, esa espaldilla. Dos máis, veña, unha por un lado. Descansamos, outra polo outro. Vale, agora que esa mesma postura que estamos, vamos coller aire. E ao soltar, vamos despejar as dúas pernas simplemente do suelo, sin doblar rodillas, vale? Apoiándonos ben na zona pélvica, collemos aire. E ao soltar, despeja as dúas pernas. Aí. Sin doblar rodillas. Descansamos, glúteos a pernas, collendo aire. E ao soltar, pelvis contra a colchoneta, firme. Dos. Moi ben. Descansamos, abrimos peito, centramos a forza nas nosas pernas, a barriga para dentro. Pelvis, a zona pélvica fai palanca firme contra a colchoneta. Veña, vamos. 3. Moi ben. Descansamos. E ao soltar aire, 4. E vamos. 5. Dos máis. 6. Última. E 7. Moi ben, descansamos as perniñas. E agora só do brazos. Collemos aire. E ao soltar, despejamos os brazos un pouquinho do suelo sin doblar todos. Veña, non a pernas, collemos aire. E ao soltar, moi ben. Descanso, collo aire. Apoio a pelvis. E ao soltar, teño a frente apoiado. 2. Non xunto brazos, aí van adelantados. E ao soltar, arriba, 3, aguanto, descanso, e vamos, 4, moi ben, 2 máis, 5, os pés direitinhos, última, e 6. E agora, vamos coller aire e ao soltar, combinamos todo, tanto pernas como brazos. Veña, collemos aire e ao soltar, pernas e brazos. Moi ben, relajo. De momento apoio a frente. Se me vai incómodo polo cuello, busco un apoio abaixo, E vamos, vamos. 2, aguanto o brazo ben estirado, pernas fuerte. Descanso. Collendo aire e ao soltar, vamos. 3, moi ben, esas pernas glúteos apretados, descanso. E vamos 2 máis. 4. Última. E 5. Vale, e na siguiente vamos facer a última, pero levantamos perna, brazos, despegamos un pouquinho a frente, estiramos o cuello por atrás, vale? Todo. Collemos aire e ao soltar pelvis apretada, arriba, aguanto, estiro o cuello, 1, conto 2, 3, 4 e
e descanso. Moi ben. Meto as mans debaixo dos meus ombros e levanto arriba a espalda, apóyome nun antebrazo, apóyome na outra, porque agora vamos a candela a facerle sufrir un pouco e a ver como nos aguanta esta rapaz. Apoyamos os dediños dos pés, vamos facer a plancha, vamos contar 10. Collemos aire e ao soltar, arriba esa cadera, aguanto. 1, que non me caia o cuello, estiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso, moi ben, estiro en peines. Dame outra máis? Si ou non? Si. Pois veña, outra serie. Collemos aire, apoyamos os dediños, estiramos as pernas, apretamos fuerte, glúteos, pernas, barriga, ombros, brazos, estiramos cuello e os dentes si fai falta. Veña, e arriba, arriba, aguanto. 1, 2, 3, codos debaixo dos ombros, dos brazos. 4, 5, 6, 7, 7 e medio, 8. Vale, vamos ganando, mira, dice mucho. Pues ahora, xa que estamos aí, vamos a estirar a espalda. Vale, traemos as mans por fora da colchoneta. Apoyamos ben os brazos, os antebrazos, non levantamos codo, apoyamos ben na zona pélvica, abrimos peito, estiramos o cuello por atrás e apoyamos a frente. As pernas que non nos abren hacia fora, E desde aí collemos aire e ao soltar, apoyando ben a pelvis, apretando ben a barriga, despejamos un pouquinho, espalda, cuello, e estiramos o cuello, pero non por diante como teño eu aí, non, por atrás. Collemos aire, baixamos en bloque. E ao soltar, arriba estiramos o cuello. 2, collemos aire e ao soltar estiramos cuello aí arriba. 3, e vamos. 4, peito aberto, pelvis ben apoyada, cuello ben largo por atrás. 2 máis. Veña, na parte alta temos que tirar o cuello fuerte na nosa propia forza, veña. 5, última, e 6. Quedamos aí nesa parte non tan alta, pero mantendo o cuello largo, estirado por atrás e tenso, porque vamos a despejar brazos, antebrazos, a despejar palmas, antebrazos a codos, paralelos ao suelo. Collemos aire e ao soltar, vamos con os adiante, as palmas que se miran. Collemos aire, palmas miran ao suelo, doblamos codos, e volvemos a postura de principio de antes, co cuello suspendido largo para atrás. E ao soltar, 2. E vamos ao soltar, 3. Última. E 4. Volvemos e descansamos. Mans debaixo dos ombros, codos levantados, arqueamos a espalda e vamos a estirar agora tanto pernas como espalda como cuello nun mismo ejercicio. Veña, collemos aire, apoyamos os dedos, partimos de cuadrupedia con os dediños dos pés apoyados, collemos aire, dixemos, apretamos barriga e ao soltar arriba damos uns pesillos pequeniños para diante. Apoyamos os tacóns o máis cerca da colchoneta. Adelantamos un peliño o brazo. Subimos a pelvis, ben arriba, ben atrás. Peito aberto, máis que podamos. E por último, cuello largo, metemos as orellas no medio dos nosos brazos. Pasiño para diante. Tacón cerca do suelo. Cu alto. Pelvis arriba, peito aberto, cuello estirado. 1, 2. Non desfasemos postura, un poquinho máis. 3, 4, 5, 6, cuello estirado, peito aberto, os pasillos para allá, tacón cerca da colchoneta. 9,
Vamos acabando, desde aí collemos aire e ao soltar, chepa. Collemos aire e ao soltar, pelvis hacia atrás, arqueamos de atrás adiante, a espalda, peito aberto, brazos estirados, cuello hacia arriba. E desde aí collemos aire, baixamos cuello, hombros, chepa, pelvis hacia dentro. Miramos los ombligos, desde aí collemos aire e desfasemos postura. Abrimos, elevamos, pelvis hacia atrás, arqueamos a espalda, abrimos peito e miramos hacia arriba, elevamos dos más. Desbloqueamos toda esa espalda. Última. Vale, sentamos atrás, si nos deixan caderas e rodillas, tobillos, rodillas e caderas, chegamos atrás, non nos movemos, pero sí, adelantamos brasillos, abrimos peito, estiramos cuello por atrás, adelantamos brazos, abrimos un pelillo máis o peito, e damos un pequeño tirosinho máis o cuello por atrás. Sentámonos ben atrás, adelantamos ben os brazos, abrimos un poquinho máis o peito e damos o último tirosinho de cuello largo, metendo as orellas nos nosos brazos, non doblamos rodillas, non doblamos codos, nin levamos a frente a colchoneta. 1, 2, 3, cuello largo, peito aberto, 4, dedos ben adiante das mans, palmas separadas a altura dos hombros. Vale, desde aí collo aire e ao soltar incorporo metendo chepa, adelanto un poquinho os brazos e meto a pelvis hacia adiante, a colchoneta, arqueo a espalda, abro o peito e miro un poquinho hacia arriba. Volvo a coller aire e ao soltar vou ca espaldinha recta, bajando o collo canto podo para atrás. Non vou tanto atrás como antes, porque adelantei, se vos acordades, un poquinho máis os brazos, pero hasta onde chego. Aproveito para abrir peito, estirar fuerte o collo. E desde aí collo aire, meto chepa, o pelvis, arqueo a espalda, abro o peito e miro hacia arriba. E vamos. Vengo incorporando, meto chepa, pelvis, arqueo, abro o peito e arriba. E vamos. E vamos a facer dúas máis e acabamos por hoxe. Acordarse que volvemos mañana a 5 da tarde, se non hai novedade, esperemos que non. Podemos facer a última. E acordarse, toda mañá, de 11 a 12, temos aeróbica, Alberto, desde o Facebook do Concello onde está de Vimiano. Vale, e desde aí, arriba. E desde rodillas, unha perna e a outra. Corrigimos postura, barriguinha, brazos, ombros e cuello, vale? Pois sin máis, despedímonos esta mañá, esperando que vos gustara a clase, que vos fora útil, que vos servira para algo,